Bueno, eu chámome Marta, son de aquí de Pontevedra, estudiei o grado de Ciencias do Mar e agora estou facendo un máster de Conservación dos Produtos da Pesca. Estaba estudando para un exame do mestrado e xurdiume unha dúbida a raíz de estar vendo os apuntes, mandei un correo mandándolle en galego porque é no que eu falo habitualmente e a verdade é que nin que pensei que a profesora era de fora, que non podía non entenderme, eso non se me pasou pola cabeza. O primeiro que recibo é non entiendo moi bien lo que me preguntas por la lengua. Pois vou intentar aclarar un pouco máis, seguindo falando en galego, e xa foi cando o seguinte correo me pediu que cambiara de idioma. E decíame o meu irmán, é que ao final parece que está sendo moi amable, pero o que está facendo é pedirte por favor que fales en cristiano, basicamente. Entón, eu collín, subino a Twitter sin intención de meterme coa profesora, nin moito menos, de feito o Twitter era @Vigo XD ou algo así. E ao día seguinte, eu non sei por qué, foi un boom, pois cada 5 minutos, 20, 30 notificacións novas, e empezou a insultarme xente de toda España que non entende este debate de aquí. Que a mí xa me facía gracia, yo estoy de acuerdo con la defensa del idioma, pero hai que ter empatía, a profesora é de fora, non sei que, e logo había xente que directamente, pois eso, todos de ubicación na biografía Madrid, banderita de España no perfil, e eso xa eran insultos, rollo Martiña, eres gilipollas, Martiña, ojalá non hubieras nacido, ojalá te suspendan. É certo que se nota moito máis nas zonas do Estado, nas nacións que teñen dúas linguas, que sí que comprendían un pouco máis o problema. Claro, a xente que é monolingüe, por moito que foran deses de eu defendo que se falen varios idiomas, eu creo que non o chegan a entender tanto porque nunca se van a ver nesa situación. Que eu é certo que me reín bastante porque había que tomalo con humor, que se o chego a tomar en serio estaba agora en terapia, porque vamos, é a primeira vez dende que eu falo galego a diario que teño un problema deste estilo. E igual eso sí que é unha realidade na que vives e que calquera día pois, te pode pasar a ti por falar galego, por falar a túa lingua, que me parece impensable. E tamén había outro perfil que me daba razón e decía que, bueno, que polo menos neste caso, pois a profesora fora amable, que dentro do que cabe tense visto casos de xente de non che vou a corrixir o traballo porque o estás facendo en galego. É certo que eu durante a carreira tiven 3 profesores que falaran en galego, contados, 2 en primeiro de carreira e 1 en cuarto. Nada máis. E os apuntes os daban en español. Creo que todo mundo que vai estudar e traballar fora debería ter un mínimo, polo menos, para poder entender algo por escrito. Eu imagínate que lle chego a facer a pregunta no medio de clase. Levanto a man e digo, pois eu teño unha dúbida, por que pasa isto? Eu creo que, como mínimo, ti tes que ter pois eso, unhas competencias para poder entender. E sí que creo que a universidade debería facer un esforzo por, polo menos, comprobar que as persoas que contratan teñen ou a capacidade de entender ou a vontade de facelo próximamente. Sí que é certo que prefiro que se contraten a persoas que realmente son especialistas sobre o tema. Esta muller, por exemplo, pois é doutorada neste tema, ninguén non lo vai a explicar mellor que a ela, pero cando menos cerciorarse de que se van a garantir os dereitos lingüísticos dos alumnos.